E galego e exerce como tal dentro e fora das nosas fronteiras. Trátase de Robert Bodegas, que hoxe presenta o seu último espectáculo, Un condón por si pillo, no que lembra algúns dos traumas da súa adolescencia. E todo, como non podía ser doutra maneira, con moitísimo humor. Son de Carballo, con todo lo que eso supone. Eu supoño que estando na Coruña non fai falta que explicar o que é Carballo, pero eu cando vou a máis longe sí que teño que explicar, cando vou, eu que sei, a Buenos Aires ou por aí, non? Entón, para resumir, gústame dicir, porque non vas a contalo todo, que Carballo é unha vila situada entre a Coruña e Santiago e que é coñecida por ser onde aparecen os coches que se rouban nestas dúas cidades, non? Bueno, isto é un super tópico, pero subidón que che dá o directo, que non che dá a tele nin nada, porque eu estou aí no programa, ainda que non están vendo un millón de personas, eu solo vexo a 40, que para eso están contratadas, e rinse un pouco por compromiso, o guai é isto porque é un exame a máis a comedia, porque se faz drama, digamos que hasta o final, que a xente te aplaude unha vez, dúas, tres, catro, non tes a impresión do público, salvo que escoites algún roncar. Pero a comedia se te está dando respostas cada minuto porque ves perfectamente se está funcionando un gag ou non. Ojo, el desafío especial K. O sea, os Special K sabedes o que son, non? Si non, yo lo explico rápido. Os Special K son uns cereales como os confles de toda a vida, como os confles de Quelos, solo que na caixa, en vez de salir un galo, que por cierto era verde, debía ser de Portugal, en vez de salir un galo que te recorde que estarías de puta madre comendo alitas de pollo en vez de cereales, sale unha tía que está tan buena que el día que fue a firmar el contrato con Quelos tuvieron que atar al mono de los Choco Crispis, que se ponía nervioso, ¿sabes? Estaba el mono ahí en plan... Yo esta tía me la peto sí o sí, ¿no? En este show, digamos que o fondo é todo basado nun tópico, sabes, de ligar e tal, pero dentro de que eso é casi costumbrista, joder, despois penso que hai que intentar, primeiro, buscar identificación, sabes, porque... O sea, cando a xente contache unha anécdota, joder, pasou unha cousa, tela que contar nun monólogo porque é sorprendente. Pero se é sorprendente, o máis seguro é que non funciona nun monólogo porque a xente busca identificación, sabes? Busca que fagas humor como algo cotidián, non como algo inusual. Quería ver o a ser fulano, indo todos os días a currar ás 6 da mañá unha hora e volvendo ás 8 da tarde, chovendo, con frío, con niebla, sin ver nada. Quería ver o ser fulano, a ver se me di, non, a mí me gusta conducir. A ti te gusta mierda, joder. Si te gusta conducir, cámbiame el coche. Ya tengo mi visa, pero para conducir vale, no. A ti lo que te gusta es irme por la autopista, joder. Sí, porque encima después salió Bruce Lee anunciando os BMW, tío, Bruce Lee, que xa me diredes vos que fai un chino falando inglés, anunciando un coche alemán, joder, que parece un chiste desos de un inglés, un francés e un italiano, joder, que moita xente vea un chino nun coche alemán e pensa que é o cargador de CDs, joder, sabes que... Sabes, pois salía Bruce Lee contando unha paranoia que te cagas en inglés, dicindo... Put the water into a bottle, and the water becomes the bottle. Put the water into a teapot, and the water becomes the teapot. Be water, my friend. Sé el agua. Sé el agua de qué, mamón de mierda. O sea, tía Galicia non ves moito, verdad? Xurde, eu creo que máis da dispersión que da intención, sabes? Eu son super disperso, estou falando unha cosa, acórdome de outra, xa pásame a diario, e despois non me acuerdo de que te estaba dicendo, ah, pois non me acuerdo, pois eu tampouco, bueno, pois agora hablamos disto. Entón, pois, a hora de escribir, tes opción de volver atrás, ah, estaba dicendo isto, bueno, pois vamos a mirar a maneira de volver. Non sei, de todas formas, é un recurso de contacontos clásico. ¿Bailas? Eres muy guapa. A tía que yo dije miró para mí. Y dice, pues por eso mismo que soy tan guapa. ¿No crees que no tengo ninguna razón para bailar contigo? Yo miré en la BML y dije, toda la del mundo. ¿Sabes? Porque, joder, hay que ser sensato, ¿sabes? Dice, no, no puede ser. Joder, dice, no es más. Si esa tía me llega a decir que sí, o siguiente que yo pregunto es, entonces, ¿qué pasa? ¿Que es verdad que las rubias sois tontas? Porque, tía, estás buenísima, baila como aquel, no bailes conmigo, joder, que soy una puta mierda de fulano, ¿sabes? Porque, no, hay que, joder, hay que ser coherente, ¿sabes? O sea, ti, tienes que ser consciente de canto vales, entrar yo a una tía, o al revés, do mismo valor, ¿sabes? Yo, por ejemplo, a mí mismo, me doy un 7.
está bien, ¿no? Entón, pois, teño que entrar ya tías, non le podo entrar a un 9 ni a un 10, teño que entrarle a un 7, sabes? Un 6, se tengo o día generoso.